Ola, son Fernando de primeiro de ESO A. Lin o libro Formigas e vou a facer un book trailer. Este libro trata sobre un xornalista que foi a un pobo alonxado da cidade, no que fai anos se cometeron un asesinato para publicar unha noticia. Entrevistou a familia e contaronlle que o seu home estaba tolo. Un día chegara borracho e que collera unha machada e lle quería pegar con ela a súa muller, pero nese intre chegou o seu fillo e matouno. Por mor diso, está agora mesmo na cárcere. Logo de publicar esa noticia, viñeron moitos máis xornalistas, entre eles a súa amiga Lola, para conseguir unha boa noticia. Ao día seguinte ían a comer xuntos, pero a comida do xornalista non estaba, desaparecera, tampouco a de Lola. Ao non ter comida, querían conseguir unha boa noticia para poder marchar canto antes. Lola foi á casa do Maragoto e quedou inconsciente e coa cara chea de formigas. Se queres saber o que aconteceu, terás que ler o libro. O meu persoaxe favorito é o xornalista, xa que é valente e sempre quixo solucionar o problema coas formigas. Tamén, cando Lara está inconsciente, non se quedou parado e foi axudar. A min o libro gustoume, xa que trata un tema interesante, pero resultou un pouco difícil de ler. Tucho Calvo é un escritor galego que escribiu, entre outros libros, Astro ao confín, Froito das lembranzas, Gatipedro. Chao!